concentración enmarcase dentro da campaña que o BNG está levando adiante en todo o país a esta mesma hora, en sedes de entidades financeiras ou de organismos administrativos como este, pois para denunciar o roubo ao pobo que está acontecendo. Temos moitos exemplos neste momento, pois os desafiuzamentos, as participacións preferentes, o que está pasando coa sanidade pública, co ensino, que realmente isto non é unha crise, senón que é pois un roubo. É o momento de que todos estemos na rúa reivindicando o que nos pertence e o que é noso.